En primeiro lugar, gustaríame reclamar a mesa do Parlamento e do órgano de goberno do Parlamento que deixe de poñerlle trabas aos xornalistas que traballan no Parlamento de Galicia que non se impidan gravar donde o poden e que les deixen traballar con liberdade porque creo que os cidadanos se merecen que a información e todo o que pasa aquí que chegue aos cidadanos da mellor forma posible. Non me consta nin iso, pero en todo caso eu trasladarei a Presidenta. Non me consta iso. Moitas gracias, señor Presidente. En segundo lugar, desde Alternativa Galega de Esquerda, queremos apoyar a folga que hoxe se está a levar a cabo en Ferrol para ocultar un berro de desesperación a unha comarca que leva sufrido moito e onde moitos persoas que traballaban no naval e en sectores relacionados pois neste momento pois xa se esgotou parte a prestación por desemprego. Tenho que decir aquí que a política do goberno do Partido Popular tanto a nivel estatal como a nivel galego é absolutamente irresponsable. É absolutamente irresponsable porque non se lle pode estar creando a xente falsas esperanzas, como fixo o señor Montoro, dunha forma absolutamente cínica no Congreso dos Deputados, non hai moito tempo, cando dixo eso, que non se preocupen que no mes de marzo estaremos cortando chapa. O mesmo podo decir do goberno galego, que leva meses, prácticamente un ano, falando de Pemex, e aínda non vimos os resultados. Calquera goberno responsable para non crear falsas esperanzas o que faría sería manter estes contratos en segredo e anunciálo uns días antes de que se empezase a traballar. Sin embargo, despois de casi un ano seguimos sin que exista carga de traballo, seguimos sin cortar chapa e polo tanto nos seguimos dicindo que é absolutamente irresponsable que se lle creen falsas esperanzas a xente que está moi desesperada por empezar a traballar e poder desenvolver unha vida digna. E tamén é irresponsable o Partido Popular porque no mundo existen moitos máis países con necesidades de barcos e un deles é a República Bolivariana de Venezuela, gracias a cual os asteleiros portugueses sí teñen carga de traballo. Sin embargo, aquí nin tan sequera temos esa posibilidade por algo que é absolutamente irresponsable, que un grupo político e os seus dirigentes se dediquen sistemáticamente a insultar o goberno lexítimo de outro país que, polo tanto, se nega a traballar con aqueles que insulten. Probablemente, se vostedes non levasen tanto tempo insultando o goberno da República Bolivariana de Venezuela, o mellor estábamos traballando nos nosos asteleiros en Galicia. Tamén, a maior potencia con máis necesidade de fortalecer os asteleiros e construir barcos neste momento que sexa o Brasil. Bueno, a irresponsabilidade do Partido Popular, a falta de responsabilidade, perdón, é sustituída pola súa falta absoluta de educación. A súa falta de educación, que a mí non me importa que me digan o que queiran, pero sí é gravísimo que teñen dito vostedes do lexítimo goberno de Venezuela, que leva precisamente a que estemos perdendo contratos con Venezuela, contratos con Brasil. E o peor de todo é que vostedes por detrás, o goberno galego por detrás, estalle rogando casi dese ollos os representantes de Venezuela no noso país que fagan acordos con nós. Pero, como é un goberno digno que non se vende, todo o contrario que vostedes, a República Bolivariana de Venezuela, di, nos, con que nos insultan, non traballamos, eles son responsables, vostedes son responsables, e por culpa das súas actitudes de desprezo de todo aquilo que é distinto, o que vostedes representan, levanos a que o noso país sigue no para atrás, 26 anos.